do agrogandeiro e do turismo sostible. Querelles lembrar ao señor presidente da Xunta, ao señor Rueda, que aínda non deu a cara, nin aclarou diante da opinión pública a natureza dos compromisos financiados no convenio de Altri con Impulsa. A pesar de ser esta sociedade mayoritariamente de capital público, compromisos que pagaremos os contribuintes, pero que por algún motivo nos oculta o señor presidente. Finalmente consideramos que o proxecto da mina de cobre de Touro, impulsada por Cobre San Rafael, co apoio da Atalaya Mining, é unha copia do anterior proxecto do 2017, que xa foi rexeitado no 2020, cunha día negativa e con lei na man non debería de haberse admitido a trámite. Un proxecto mineiro claramente contaminante, que provoca drenaxes ácidas e metais pesados, perturba a vida nas aldeas do entorno da mina con fortes explosións diarias, ocupa 812 hectáreas, provocando unha forte contaminación atmosférica de partículas en suspensión e arsénico que impide o desenvolvemento agrogandeiro, o turismo sostible vencellado ao Camiño de Santiago. Contaban con que caláramos, contaban con seguir o seu plan, sen estorbos, pero o povo galego tirou do orgullo e dignidade, en Palas de Rei, en San Cayetano, no Obradoiro, e hoxe na Pobla de Camiñán. Para deixarle claro a Xunta e ao PP que non pasarán. Todas xuntas somos imparables, non contaban con nós, non contaban coa dignidade de todo un pobo que puxera pau nas rodas aos seus negocios redondos. Non van desmobilizarnos, porque aínda hai percorrido para seguir presionando na Galiza, en España, en Europa. Queda aínda presente a concesión de augas, a avaliación ambiental integrada, a aprobación do proxecto industrial e o financiamento